hai moitas casas en suelo rústico. Vale, que pasa? Que estamos denunciados, non tivemos suerte, estamos denunciados por unha veciña, se lle pode chamar algo, entre comillas, bueno, temos unha orde de derribo. Ahora mismo temos unha orden de derribo, ainda non a temos. Vale. Perdemos no TSJ, sí. Demostramos a verdade, sempre se demostrou a verdade. Esta casa está totalmente apta para vivir. Que nos pide a Agencia de Protección Urbanística? Que esta casa, para incoar este expediente administrativo, este apta para vivir. A verdade, nada máis. Nesa casa, o primeiro empadronamiento é do ano 2001. Sempre estuvo, xente vivindo, habitada. Ahora mismo hai nenos pequenos, os meus fillos. Está totalmente apta. Levamos un informe técnico feito por un arquitecto, unha persona cualificada. Cando eles non lo ven así, non lle queren dar valor a estas pruebas que presentamos. Vale, levamos toda a xente que traballou na nosa casa no seu día, electricistas, fontaneros, carpinteiros, boletines de luz. É que non sabemos que máis demostrar. A verdade que non a demostramos sempre. E bueno, agora vamos ao Tribunal Supremo de Madrid, esta é unha cousa moi grave, non sabemos se nos van a admitir o recurso de casación, esperemos que sí, que teñamos suerte, e vamos seguir demostrando a verdade. E o único que pedimos é que o Concello de Camariñas, se o ve viable, nos axude e se poda modificar ese plan, o que son. No seu día xa o tuveron estudiando e non pudo ser posible. E bueno, a alcaldesa estaba mirando, quero lle dar as gracias a Sandra de corazón, que se está implicando moito nesto, e está valorando, mirando, un plan, unha modificación dun plan non se fai dun día para outro. Hai que estudiarlo, mirar se é posible, e bueno, o único que pedimos é iso. E se non, pois, polo menos que nos deixen legal fora da ordenación. Sabemos que está en suelo rústico, volvo a dicir o de sempre. Sí, está en suelo rústico, pero por favor, hombre, leva 30 anos feito. A casa está habitada, está apta para vivir. Eu teño 2 fillos, os meus fillos quedan na calle. Unha orden de demolición é moi dura, porque ainda por encima de quedarse en casa, executan xa a túa vivenda e hai que pagar. E son daños irreparables, sabes? Que che tiren unha vivenda, eu penso que é moi duro, non teño palabras, non teño máis que dicir. Só quero dicir que vos agradezco a todos por vir hoxe. Moi ben. Bueno, boas tardes, gracias a todos por acompañar esta familia na tarde de hoxe. Eu, como explicou antes Leti, esta denuncia leva un montón de anos. Xa no ano 2013, cando se aprobou o Plan General de Camariñas, Juan Carlos, que está por aí, que é un amigo da familia de toda a vida, Pichurri, intentamos no Plan General recoller esta problemática, non só esta, sino máis casas que hai en suelo rústico por todo o Concello, pero claro, a Xunta despois aproba os Plan Generales, hai unhas leis que hai que cumplir, e non nos dou visto bueno naquele momento o Plan General. A familia está ahora mismo con a sentencia do TSJ, non é firme. Chamei ao director da APLO, a Marcos trasladoume que a sentencia todavía non é firme, cabe recurso de casación, pero bueno, que só é un recurso que ten unhas pautas moi tasadas e non sempre o emite ni siquiera a trámite, por eso un pouco tamén a familia intentou neste momento facer ruído para que por lo menos emitan a trámite no Supremo este recurso que cabe ahora ainda. O propio Jacobo, director da APLO, me dixo que les tiñan aprobadas as medidas cautelares que eran a suspensión das multas, ahora mesmo están suspendidas, e tamén se ofreció desde a Xunta a falar comigo e ir compaginando e alargando tempos, pois esperando a que os nenos sean maiores de edad e cumplir, eso sí que se comprometió tanto a Xunta de Galicia a través do seu director e traballar conjuntamente con Camariñas para intentar volver a facer unha modificación do Plan General. Non vai ser fácil porque é pasar unha zona que sabe, está aquí Xurxo, que é especialista en urbanismo, pode dicir tamén, é complicado pasar un suelo rústico a un suelo, polo menos, o que intentábamos era que fora suelo de núcleo rural e quedara fora da ordenación. Cando queda fora da ordenación, as obras de mantenimiento, cambiar tellado, ventanas a pintar, pois eso permitiría, polo menos, pero a cousa non é fácil, non vamos a decir que é fácil porque non é fácil cambiar un plan general, ten que ter informe sectorial de costas, informe sectorial de urbanismo, informe sectorial de un montón de organismos da Xunta. Pola miña parte, eles saben que están en contacto con eles, mañá mismo temos unha reunión na Coruña con unha empresa que redacta plans generales e vamos a intentar buscar
pois un pouco nos ampararnos en poder cambiar o plan general, mentres a APLO dounos a súa palabra de que iba controlar os tempos da maneira que os nenos cumpliran a maioría de edad. O sea que, claro, é verdad que o puesto de director da APLO é un puesto político e a cada 4 anos hai cambios políticos. Entón, bueno, non mo puso por escrito, son palabras que non son palabras, hai boa voluntad por parte deles, como a mellor a teño tamén, pero o que hai é que intentar que o plan general recolla, que é dificilísimo porque a sentencia ainda por riba, se non admiten o recurso de casación, vai ser firme, e nada un pouco facer ruído, pois eso, para que polo menos lle admitan o recurso de casación ante o Supremo, vale? Pois nada máis pola nosa parte frases, tanto para eles como para todos, hai moitísimas casas que están uns denuncia, outros non tan fuerte. É verdad que tamén vos digo unha cousa, todos podemos levarnos mal, eu entendo, pode haber moitísimos problemas, pero de verdade, as denuncias urbanísticas, cando as fai non sabe a onde poden chegar, pasan estas cousas. En Arou, por desgracia, hai máis denuncias, hai un montón de denuncias. Eu creo que os problemas que teñamos entre nós, eu penso que é mellor intentalo solucionar de outra maneira, pero as denuncias o único que levan as consecuencias tan grandes como pode ser este caso. Pola miña parte, nada máis. Non se tira esta casa, non se tira, non se tira esta casa, non se tira. Yeah.